Hoxe estamos no corazón do Xeoparque Cabo Ortegal. Vimos os acantís máis altos de Europa para contemplar esta maravilla. Imos falar con Fran Canosa para ver realmente todos os retos e as oportunidades que implica o Xeoparque e poder continuar dentro desta nomenclatura da UNESCO. Vide con nos. A zona na que nos atopamos, sen dúbida, é Xeoparque porque ten, sen dúbida, un patrimonio xeolóxico singular. Cando falamos de singular, falamos que aquí, pois, de unha forma moi excepcional, temos unha serie de rochas que en condicións normais pois, terían que estar no interior da Terra a quilómetros e quilómetros de profundidade, non? Entón, o feito de poder vender ese relato, non? De facer esa viaxe ao interior do noso planeta, pois xa te dá conta do importante que é, non? Sen dúbida, o papel da Deputación da Coruña foi fundamental en todo este camiño, non? Para ser Xeoparque Mundial da UNESCO, que por unha banda era a maneira de xuntar a 7 concellos con diferentes cores políticos, tamén era importante porque era unha financiación importante para levar a cabo accións que eran necesarias para que o Xeoparque fora unha realidade. As empresas que temos no territorio se impliquen, non? Neste tipo de accións, porque son a maneira de que ao final todo o que se está facendo no Xeoparque pois teña o seu resultado na economía local, nos recursos que temos no territorio, para que ao final pois, lo que é a finalidade de un Xeoparque pois lóxicamente sexa unha realidade, non? Que ao final os beneficiarios sexan as persoas que temos no territorio.